Somos a cooperativa Hábitat Social e vainos o natural. Hábitat Social somos unha cooperativa que nos juntamos neste formato para poder dedicarnos casi profesionalmente a cousas e teimas e formacións que tiñamos pois casi de maneira un pouco máis individual ou coincidindo noutros espacios, algúns dende os movimentos sociais. Se centra basicamente en servizos de arquitectura e urbanismo, ¿no? Que ao final somos un estudio de arquitectura en formato cooperativa. E desto vai xa, ao mellor, 9 anos. Non nos consideramos unha mera ferramenta técnica a empregar por calquera, sino que intentamos de alguna maneira facer aquilo que nos interesa e orientar a noso esforzo a aquelas cuestións máis con calado social, ambiental, que nos preocupan e que nos parece que teñen cabida e que son necesarias, non? Sí, un pouco dentro desas búsquedas, non? Tratar de incorporar os temas de participación das persoas. Bueno, tamén é un pouco buscando esa parte como máis colectiva, non? Frente a outros estudios, o mellor que poidas ver outras formas de traballo, si nos podemos diferenciar en eso, non? É dicir, a importancia de ir da man da xente que ven a ti, a confiar en ti, non? Queremos que de alguma maneira van a mellorar os proxectos, os procesos nos cales estamos traballando, non? Vivimos nunha profesión, por exemplo, que é moi da imaxe, do resultado estético, da fotografía que se pode vender, non? E dentro deso hai un montón de cuestións que se simplemente vas a fixar na imaxe, pois vas deixar de lado, que para nós son fundamentais. Unha das patas que traballamos, o tema da bioconstrucción, pois que sistemas constructivos empregamos, pois que sexan respetuosos co medio, que sexan respetuosos coas persoas, que impacto teñen, que custo teñen, podes conseguir o mesmo resultado de eficiencia con un material de orixe natural ou con un artificial derivado do petróleo, con unhas características determinadas, fabricadas non sei onde, con uns custos ambientais que habría que ter en conta e non sempre se teñen en conta. Entón, nós sí que pretendemos, e sempre que podemos, intentamos dar cabida a estes tipos de materiais a uns frente a outros, non? Moita xente tamén aí que nos ven preguntando estou pensando en formar unha cooperativa, pero isto non? E empezan así como que isto parece que ten moitas implicacións sobre todo a nivel organizativo, que parece que é algo moi complexo, pero en realidade é o mellor porque están pensando nunha maneira de relacionarse, pero que isto, ao final, a mí me parece ata moito máis doado, non? Poder falar todas as cousas. Pensar as cousas en colectivo, non? Sempre é moito máis agradecido. Quizáis é máis complexo, pero está ben esa complexidade, é máis igual traballoso, pero que paga a pena, non? Facelo así. Atopamos un certo nivel de axudas tamén, quer dicir que sí que, simplemente pensando na viabilidade ou pensando no reforzo que poida haber dentro da administración, pois sí que o cooperativismo é unha fórmula que nós sí que temos recibido certas axudas puntuais ou tal, pero que se está favorecendo, que nese sentido tamén están apoiando o feito cooperativo. Eu lembro que ao mellor non foi a fase inicial de todo de formación de cooperativa, pero hai varios apelidos, non? Dentro do formato cooperativa, non? Somos unha cooperativa de traballo asociado sen ánimo de lucro. E ese sen ánimo de lucro, a unha cooperativa vencellada coa construción, coa arquitectura, pois é algo que nos custou moito que se recoñecera nas... Como bo arquitecto tes que ter ánimo de lucro. Claro, que era algo como que imposible, o sea, si te dedicas a esto por facer pasta, por lucrarte, non? E foi algo que, de feito, creo que no primeiro intento non lo aceptaron, vamos, e ao final tivemos que pelexar e agora sí, agora actualmente somos unha cooperativa de traballo asociado no eido de arquitectura sen ánimo de lucro. É importante ter confianza no resto, non? No que fan o resto, pero despois iso tamén tratar de buscar eses mecanismos de resolución de conflictos, de participación, de que todas as persoas que estamos participando teñamos esa voz real
que non sexa simplemente un dato nos estatutos, non? E tamén outra cosa que, bueno, que creo que temos tamén como grupo pequeno, que de alguma maneira intentamos un pouco, bueno, coidarnos a nós mesmos como grupo, que creamos que tamén é importante, non? É dicir, vimos aquí a traballar, pero tamén somos un grupo que nos cuidamos para construir e para que o día a día tamén sexa fácil entre todos, non? Tal como entendemos, evidentemente como fórmula laboral, con todo respeto e responsabilidade cara a ela, cara ao traballo que facemos, pero que si despois a figura do ánimo de sin ánimo de lucro deixa un certo marxe que poderíamos cubrir aínda máis holgadamente, non? E ter máis ingresos que igual non temos. Pero sí que valoramos outras cuestións que para nós son moi positivas. E a flexibilidade que nos permite mudar continuamente, ou non tan continuamente, non? Pero cando necesitamos, dende unha media xornada, unha xornada, esta semana non, a conciliación. Compaxinar a vida e o traballo. Entón, bueno, pois nese sentido sí que nos parece importante telo moi en conta, porque sabemos que sen unha parte non existe a outra, non? Cando un necesita un tempo para sí mismo ou para cuidarse ou para a familia, o outro apreta, esa confianza no outro me parece super importante. Eso eu creo que o dá tamén o coñecerse, non? Para que o clima de traballo día a día sea como, bueno, pois de comodidade, non? Confiando en que teño o apoio do outro lado, non? Tamén levando incluso de cara fora. Supoño que estamos nun momento global no que competir desgarradamente por todos lados é o que se vende, e neste caso o de poder cooperar, apoiarse e axudarse a nivel interno, e tamén, como digo, ao final, que a palabra cooperativa di moito xa do que supón a facelo de cara fora, de poder facer rede, relacionarte ou facer proxectos cunha cooperativa máis ou con 20 máis, é algo que se permite e que é moi doado de facer desta fórmula.